pois afrontoa con moitas ganas e ilusión e con un equipo renovado case na súa totalidade, solamente repetiron dous concelleiros da legislatura anterior, co cual somos 5 novos. Entonces estamos con moito ímpeto e moitas ganas de traballar, que é moi importante para facer cousas, porque encontraste despois con tantos emprendimentos que se non sales da casa con moitas ganas, o día seguinte dis non volvo xa. O sea que, bueno, ben, intentando afrontar novos retos, continuar con cousas que se fixeron e que están a funcionar ben no noso povo, intentar facer cousas novas, que é o que nos toca. Onde estou encantada, porque a verdade é que era a primeira vez que me... Non era a primeira vez que iba nunha lista, porque xa colaborei en dúas con Regina, pero era a primeira vez que iba nun puesto para salir. Entonces, bueno, tocou ir de primeira, así xa que os veciños nos deran a súa confianza para sacar unha maioría absoluta que nos permite gobernar en solitario é moi importante. É unha, por un lado, é unha responsabilidade moi grande, porque asumir eso faite sentir así como máis responsable de todo o que fagas, pero bueno, unha alegría moi grande esa demostración de cariño, non? De todo o mundo. Sí, a verdade é que moi ben. Pero sí que é un problema moi importante e que esperamos, claro, que sabemos que é un problema recurrente co cual hai que poñerlle un problema a longo plazo. Ahora mismo a solución que pasa por renovar a planta potabilizadora inteira, a que temos ali no casco urbano, e neso estamos facendo proxecto para renovalo e tamén novas captacións para intentar ter máis auga, depender menos do pantano, e despois tereime que pelear coa Xunta de Galicia e coa Confederación, porque penso que o pantano deberíamos de limpalo, pero unha actuación que solo o Concello non pode facer, non ten nin medios nin capacidade económica para facelo. Entón tereime que pelexar con Augas de Galicia e coa Confederación, que son as dúas administracións que teñen competencias na auga, ademais do Concello. Pois esa tamén foi unha das nosos mantras, toda a campaña electoral. Está moi ben situada, está moi ben comunicada, pero ten ao lado un polígono industrial que pertenece a outro concello, que é o Concello de Curtis, que ten unha industria, con eso non podemos competir. O polígono industrial que hai en Curtis pertenece ao Ministerio de Fomento, gestiona o Ministerio de Fomento, co cual ten algo imposible para nos competir con ele. Entón, o que temos que facer é aproveitar esa cercanía que temos e intentar atraer poboación a Guitiriz. Ese ten que ser o noso proxecto. E para iso temos que contar con servicios. E aí, precisamente, tamén é onde unha das primeiras actuacións que fixemos nada máis chegar foi vir a Santiago, a Consellería de Política Social, a reunirnos primeiro co gerente do consorcio, que leva o tema das escolas infantiles, e a continuación coa conselleira, porque o PAI que temos ahora mismo, que é un punto de atención á infancia, que cando se creou empezou a funcionar no ano 2005, daba cobertura á poboación que había naquel momento, pero que ahora mismo está se nos a quedar pequeno, porque temos un número de entre 0 e 3 anos, o ano pasado había censados 121 nenos. Nos nesa escola infantil temos 20 plazas, iso é inviable, xa non podemos. Entón, foi de feito a primeira visita institucional que fixen foi ao consorcio aquí en Santiago. E naquel momento comprometéronse tanto el como a conselleira a darnos unha solución. Primeiro, eles querían ver a viabilidade de ampliar o punto que temos para facelo máis grande, e senón, pois, habrá que pensar en construir unha escola nova. Viñeron os técnicos do consorcio e dixeron que era inviable a ampliación do punto que temos, e entón, bueno, nos ahora, a verdade é que ahora mesmo estou así como un pouco sorprendida, porque enviámoslles novamente un correo simplemente para pedir axuda coa parte técnica de redactar un proxecto para facer unha escola nova. Despois habrá que ver como se financia, habrá que ver que na gestiona, pero en principio os técnicos dixeron que era imposible ampliar aquela, co cual a única solución é construir unha nova. Enviei un correo ao consorcio xerente para pedirlle axuda para eso, e estou un pouco sorprendida porque non obtuve resposta ainda. Entón, bueno, non sei, naquel momento cando nos recibiron comprometeronse os dous a darnos unha solución, e vou a pensar que como tuvemos aí unhas eleccións coas que non se contaba en novembro, estuveron un pouco ocupados, e vamos a pensar que realmente sí, pero bueno, espero
intentarei de novo poñerme en contacto con eles, outra entrevista ou que seña, que senón pues, teremos que movilizarnos de alguna maneira. Necesitamos unha escola infantil, non podemos volver. Este ano tuvemos 14 nenos que non puderon ter o horario que realmente necesitaban. Eso é moi importante para Guitiriz. O sea, non podemos ter pais traballando que non teñan os nenos atendidos. E os abuelos está moi ben como axuda puntual, pero temos que ter servicios para darlles salida a eses pais que teñen que traballar e necesitan, demandan ese horario que nos non podemos darlles. E foi o sea, este ano 14 nenos e o ano pasado outros tantos quedaron sin plaza. E o ano que ven vamos a ter a mesma problemática, porque ese número de nenos de entre 0 e 3 anos siguen aí. Este ano, o sea, a 31 de diciembre tiñamos 120. É que o mismo ratio que establece a Consellería, que di que un 30% dos nenos entre 0 e 3 anos ten que ter plaza ou pública ou privada, no noso concello non se cumple. O sea, que eles son os que teñen a competencia e eles deberían de ser os que nos deran solución. Bueno, vamos, eu hasta fin de ano voulles a dar ese margen, espero que me contesten, pero vamos, a Xunta ten que colaborar xa con nós e darnos unha solución. Non podemos seguir así. Este presupuesto que aprobamos este ano xa non foi o presupuesto de 2019 que contou con esos ingresos extraordinarios. De todas maneiras, nos intentamos axustar, claro, o máis posible o presupuesto que temos. Somos un concello que ten en gestión directa casi todos os servizos, co cual unha gran parte do presupuesto vai xa o come o persoal que temos, porque temos os servicios sociais, a gestión da dependencia, de libre concurrencia, o servicio de atención no fogar, o servicio de axuda no fogar, está todo en gestión directa do concello. Entón, aí xa se leva unha parte moi importante solamente con persoal. O que ocurre aquí en España é que os concellos funcionan casi todo, non recaudamos prácticamente impostos nos directamente, funcionamos con transferencias que fai a Xunta, eso a mellor, se non estás dentro do concello non eres consciente de eso. Entón, a maior parte dos concellos, ao final, a inversión que teñen, casi toda, ven de subvencións, de axudas, de eso. Intentaremos, bueno, nos co plan único da Diputación, a verdade que sempre dispoñemos de fondos para invertir, ese plan único que ten a Diputación de Lugo é pioneiro para eso, entón, durante este ano puidemos dedicar como 800.000 € a inversión, esperemos que no ano 2020 tamén, e bueno, pues intentaremos dedicarlos donde máis falta fai. Temos un montón de quilómetros de carretera, somos un concello moi extenso, temos 294 km² de extensión, e eso xa requiere un mantenimiento moi importante, co cual, bueno, intentaremos facer a ver si empezamos a construir tamén da residencia na Casa do Tica, financiado pola Diputación, o Concello tamén aportou unha parte, e bueno, pues, xa digo, en servicios sociais vaise casi moita, unha gran parte do presupuesto. Sí, ali, bueno, tamén é outra parte de outra faceta para impulsar. Neste momento está cerrado o balneario, que tamén era un motor importante para o turismo en Guitiriz. Creo que, bueno, o decreto de adxudicación está a punto de sair, estuvo en concurso de acreedores, tuvo comprador, bueno, resolves un recurso que había aí polo medio, entonces penso que xa está a punto de adxudicarse, que xa temos un comprador, e entonces intentaremos que coa reapertura do balneario, pues, estimular outra vez o turismo en Guitiriz. Temos unhas rutas maravillosas para facer de senderismo, somos coñecidos a Ruta da Pedra da Auga, a Ruta da Auga, diversas, e, bueno, a hostelería. Temos unha hostelería tamén moi boa, en canto a establecimientos para comer e para todo. Entón, bueno, pues intentaremos tamén revitalizar esa parte. O turismo ten que mover, claro, como xa digo, como a competencia co polígono industrial que temos aí ao lado inviable, pues temos que reforzar outras facetas que atraigan xente ao povo e que estimular coa celebración de eventos deportivos, coa inauguración de, bueno, celebraremos a festa da Torta do Millón novamente, daremos un enfoque distinto, e cambiaremos la de fecha, intentaremos que se celebre en outra época que non seña no verao para intentar atraer a xente, e, bueno, eso que, do que se compón o noso proxecto. O comercio non pasa polo seu mellor momento ahora mesmo en Guitiriz. A verdade é que manter esta globalización total que existe no planeta ahora mesmo fai que moitas veces o pequeno comercio que máis sufra.
bueno, como é importante manter ese comercio de proximidade, pois nos tamén, bueno, para este fin de semana precisamente temos organizado un pouco como inicio da campaña do Nadal, unha noite a noite aberta do comercio para o venres, xunto con, bueno, a actuación da coral, dinamizar un pouco nese sentido. E tamén durante o Nadal organizamos, bueno, outras campañas de ao mercar no comercio de Guitiriz, pois unhos sorteos con premios para intentar dinamizalo. E sí que é verdade que é algo que preocupa, porque os comercios nos povos pequenos cada vez máis vanse, hai como un, non hai relevo xeracional, é dicir, a xente que ahora mismo está mantendo aí un negocio, digamos, pero temos que intentar dar un impulso. Bueno, para eso están colaborando, a verdade que sí, pedimos a colaboración, bueno, a maioría colaboran con nosco concello, intentaremos dinamizarlo a través de campañas, organizando para que a xente cada vez máis sigamos comprando, ¿no? En alimentación é máis fácil, noutro tipo de produto é máis difícil que os que vivimos en Guitiriz sigamos comprando en Guitiriz, e teremos que reforzar ese punto, dando exemplo desde o concello e intentando involucrar a todos os habitantes, sí. Pois, respecto a eso, o primeiro que vamos a facer agora, que é unha campaña que acabamos de lanzar, vamos a intentar identificar todos os comercios, dependencias, tanto dos coles, do cole, do instituto, do concello, con pictogramas, para a xente que ten dificultades tanto auditivas, visuais, bueno, para que, incluso menos con alguna necesidade especial, que formen, o sea, que visualicen e que sepan que é cada cousa. Entonces, as orientadoras dos distintos centros educativos propuxéronnos empezar, digamos, esa campaña de Guitiriz Inclusivo con esa actuación primeira, e é unha das que estamos empezando a facer. Con motivo desto da Senda 2030 dos ODS, estuvemos un intercambio con un concello de Portugal fai uns días, o Seixal, que é un concello, bueno, moitísimo máis grande que o noso, desde logo non ten nada que ver, e sí que nos tomamos nota de distintas actuacións que están facendo eles ali. É verdade que moitas das cousas que facemos no concello xa están incluídas dentro desa Axenda 2030, o que pasa que ás veces non as sabe relacionar. Entón, ese intercambio que tuvemos axudounos a visualizar un pouco que moitas das cousas que facemos xa se podían incluir nesa axenda, e respecto a de bueno, Guitiriz Inclusivo, a primeira actuación que decidimos facer foi esta. Sí que é verdad que animamos a participar a todos os comerciantes, a todos os pequenos autónomos que teñen un establecemento, pois eso, farmacias, coles, bueno, calquer tipo de establecemento, e estamos aí a ver cantos queren colaborar. Contamos con que máis de 50 establecementos colaboradores, de feito estuvimos así facendo contacto con eles, e empezaremos por aí, por definir ben que cada cousa no pobo, e que todo o mundo, teña dificultades ou non, sexa capaz de identificar todos e cada un dos establecementos e edificios que temos no concello.